Para ter todos os dereitos de veciñanza, o dereito civil galego establece o criterio de ter casa aberta con fume. Ese é o desexo da Irmandade Xurídica Galega para o noso idioma, abogando por unhas institucións xudiciais galeguizadas. Esta arela motivou que neste ano a Irmandade Xurídica Galega homenaxease os magistrados Xosé Xoán Barreiro Prado, Luciano Varela Castro, Xoán Manuel Alfaya Ocampo e o fiscal Benito Montero Prego coa descuberta dunha placa colocada nas inmediacións da Audiencia Provincial de Pontevedra por seren os autores das primeiras sentenzas ditadas en galego nese órgano xudicial hai xa 30 anos. Abriu a quenda de intervencións o presidente da Irmandade Xurídica, Xoaquín Monteagudo, recordando os valementos dos homenaxeados. Queremos honrar e conmemorar a tres magistrados e un fiscal, Alfaya, Barreiro, Varela, Benito Montero, que convertiron a Pontevedra e a Audiencia na capital do galego xurídico ao longo de todos estes 30 anos, e os que o proceso de normalización do galego como lingua xurídica e administrativa lles debe unha débeda impagable. O abogado Abelino Ochoa, membro da Irmandade, fixo fincapé da importancia dos recoñecementos aos homenaxeados para que o seu exemplo sexa secundado polos profesionais da xudicultura e do dereito. Desexo, en primeiro lugar, felicitar aos magistrados Luciano Varela Castro, Xoán Manuel Alfaya Ocampo, Xosé Xoán Barreiro e o fiscal Benito Montero Prego, que hoxe son homenaxeados coa colocación dunha placa que lembra o seu compromiso persoal, duradeiro, valente, consecuente co noso idioma. Son realmente a semente magistral que está dar azos a todos os que seguen a creer na normalización lingüística, tamén no ámbito xudicial, porque demostraron que é o difícil labor de impartir xusticia é posible facelo da maneira máis achegada, falándolle a xente no idioma de seu. Pero ademais demostraron outra cousa, racharon cun mito falso. Hai quen aínda a estas alturas mantén que o idioma galego non é acaído para materias científicas, pois para o dereito, que é unha arte que emprega a palabra, a argumentación, os coñecementos, o idioma, en fin, como instrumento, estes magistrados e este fiscal probaron cumpridamente que sí serve. En nome dos homenaxeados falou o fiscal Benito Montero Prego, quen agradeceu a honra concedida. No meu nome e no nome dos magistrados da Audiencia Provincial de Pontevedra, Alfaya e Barreiro, no nome do que estivo en Pontevedra como magistrado Luciano Varela e hoxe, como todos sabedes, destinado no Supremo, no nome dos funcionarios e profesionais a que fai referencia a placa, moitas gracias á Irmandade Xurídica Galega, gracias á Secretaría Xeral de Política Lingüística e gracias ao Concello pola colocación desta placa á beira da Audiencia. Conmemoramos que fai 30 anos editou a primeira sentencia en galego nesta Audiencia. Esta sentencia foi ditada por un gran amigo, presidente en aquel momento da Audiencia de Pontevedra, Félix. Un home culto, un home boa persona, un gran amigo, é tremendamente sensible ao que estamos facendo algúns xa en esa época. Barreiro xa tiña normalizado o seu xulgado do penal, do social en galego, todas as sentencias, todas as resolucións eran en galego. Eu xa facía anos que viña tamén desenrolando a miña profesión de fiscal en galego, e este home sensible a noso afán de galeguizar e, sobre todo, de ir normalizando moi pouquiño, pero algo, o galego na xustiza, dita esta primeira sentencia. Hai que agradecerlo moito porque el non era galego, era asturiano, pero tuvo esa sensibilidade que moitas veces non teñen os galegos ou non temos os galegos. A presidenta da Deputación Provincial, Carmela Silva Rego, subliñou a importancia do uso da lingua galega como unha maneira de afirmar a condición de galeguidade dos operadores xurídicos e dos usuarios da xustiza. En primeiro lugar, facer unha homenaxe a todas aquelas persoas as que hoxe a provincia de Pontevedra, Galiza, lles fai un recoñecemento xusto
susto, merecido, o que se merecen. A Luciano Varela Castro, a Xosé Xoán Barreiro Prado, a Manuel Alfaya Ocampo e a Benito Montero Prego, que forman parte xa do mellor da nosa memoria. Porque non hai mellor memoria que recoñecer o que nos fai o que somos. Sin a nosa lingua non somos nós. Non somos as galegas e os galegos. Non somos a nosa cultura. Non somos a nosa historia. Non somos a nosa tradición. A lingua é o pensamento. A lingua é a que fai que os povos teñan conciencia de todo o que veñen construindo ao longo da historia. Pechou a quenda de intervencións o concelleiro de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra, Luís Oubiña, dándolles parabéns tanto á Irmandade Xurídica como aos homenaxeados polo traballo realizado. Cando ao Concello de Pontevedra se nos propuxo a colocación desta placa nun xardín municipal, non tivemos dúbida á hora de colaborar, porque nós pensamos que mellor espazo para lembrar tantos anos de sentenzas en galego que ao lado da propia Audiencia Provincial de Pontevedra. Entón, pois aceptamos e ademais pensamos que é un lugar excepcional porque está ao lado da audiencia onde todos os días pasan xente para chegarse, onde todos os días se desenvolven actividades relacionadas coa xustiza e que agardemos que sexan aínda máis as sentenzas que se moitas máis as sentenzas que se escriban en galego. No Salón de Plenos da Deputación de Pontevedra, que tantas veces acolleu a súa presenza en actos corporativos, dada a súa condición de secretario xeral, desenvolveuse o acto académico da 12ª Asamblea da Irmandade Xurídica Galega. Xoaquín Monteagudo Romero deulle a benvida aos irmandiños e irmandiñas, facendo un relato das múltiples actividades desenvolvidas nos últimos meses. Ao longo deste último ano, na Irmandade Xurídica Galega, desenvolvemos certo activismo, unha actividade bastante intensa. Vou ser moi breve e telegráfico, pero desde marzo do ano pasado, o sea, no último ano aproximadamente, pois recorremos 9 ou 10 partidos xudiciais de Galicia. En todos eles tivemos actos de promoción do uso da lingua galega e de conmemoración das sentencias e das actuacións desenvolvidas en galego nos respectivos xudgaos, así como de alguma maneira tamén homenaxeamos ou recoñecemos o labor dos compañeiros, xuíces, magistrados, fiscais, abogados ou profesionais do dereito que comparten con nós esta tarefa. Empezamos en Cambados en marzo do ano pasado, donde homenaxeamos ao magistrado Fernández Clos e a Hermo Costolla, o compañeiro Hermo Costolla. Continuamos en Caldas de Reis, onde tuvemos un acto moi multitudinario e moi relevante en que, de alguna maneira, homenaxeamos a nosos compañeros en Carnadasi, Dalila do Pazo e Manolo Pereiro. Continuamos en Lalín, na Estrada, en Ribeira, non vos vou ler todos porque senón faríase un pouco largo, pero estuvemos en Lalín, estuvemos na Estrada, estuvemos en Ribeira, fomos a Carballo, fomos a Arzúa, onde tuvemos outro acto tamén moi concurrido. E últimamente celebramos un acto moi notable tamén en Noia, os que todas aí os recordaredes, en que tomou parte tamén un gran número de profesionais. Posteriormente estuvemos en Marín homenaxeando a Sandra Piñeiro e a Xermán Varela e estes son os actos, non?, que celebramos ao longo do último ano. Tamén recordaredes que en setembro do ano pasado tuvemos a honra de recoñecer a nosa compañero Chelo Castro, que acababa de ser nomeada directora do Servicio Xurídico do Estado, dos Abogados do Estado, en Madrid, e, bueno, como non podía ser de outra maneira, pois cheos de ledicia e de orgullo, fixemos tamén un xantar de homenaxe no Castelo de Soutomaior. Estamos aquí en Pontevedra, no mesmo salón onde estuvemos no ano 2011. No ano 2011 tuvemos aquí a Asamblea Anual, neste mesmo lugar. Daquela homenaxeamos o polifacético intelectual don Fermín Bouza Brei, que, aparte de ser un polifacético intelectual, foi un xurista de recoñecido prestixio, magistrado e abogado, nun acto memorable en que tomara parte o seu fillo, don Fermín Bouza Álvarez, catedrático da Universidade de Madrid, recentemente falecido, para desgracia de todos nós. E tamén aquí en Pontevedra quero recordar, para
rematar a miña intervención, que no ano 2010 tamén celebramos unha homenaxe en honor de outro compañeiro tamén, para a desgracia de Galicia nosa, desaparecido prematuramente e sorpresivamente, que foi don Gonzalo Jar, xeneral da Garda Civil. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadáns. Foron convocados os irmandiños e irmandiñas que se incorporaban este ano á Irmandade. En nome de todos eles, a abogada Tania Castro agradeceu a honra que se lles dispensaba cun chamamento para exerceren o magisterio da galeguidade no ámbito profesional. Hoxe o día de xuntanza da Irmandade Xurídica Galega, irmandade que ten como obxectivo primordial a normalización do emprego do galego no eido xurídico. A irmandade que así, ca súa labor, continúa Porseguindo a labor dos forxadores da galeguización xurídica, cantano deron un paso ao fronte para defender o noso idioma. Para elo, a Irmandade, co compromiso coa galeguidade ás súas costas, leva a cabo diferentes accións entre as que se atopan actos para homenaxear a aqueles operadores xurídicos que decidiron empregar o galego na súa labor profesional. E fai un anaquiño acabamos de asistir a un acto destes. Homenaxéase a esas persoas porque son firmes aliados e loitan con valor e afauteza contra esas ideas que afastan o galego dos sectores profesionais. Non debemos esquecer que neste tipo de actos tamén teñen unha labor de difusión e de recoñecemento social. Non podemos negar, por exemplo, que cando se descobre unha placa para homenaxear a unha xuíza que dictou a súa sentenza en galego, sendo a primeira do xulgado en concreto, a parte dese recoñecemento persoal, estamos amosando á sociedade que na xustiza o emprego do galego é merecedor de recoñecemento e non de rexeitamento, como durante moito tempo aconteceu. Outra das accións da Irmandade céntrase no ingreso de novos membros, acción que tamén ten un componente social. Cada ano, cando se celebra a Asamblea, un novo grupo de irmandiñas e irmandiños pasamos a formar parte da Irmandade. O acto formal consiste na manifestación do compromiso co emprego da lingua galega, e a partir de aí pasamos a formar parte dun colectivo que comparte o amor á lingua galega e en quedanza de que por fin o noso idioma lle sexa outorgado o lugar que se merece. As persoas como seres sociais que somos recoñecémonos individualmente en sociedade, o que nos leva a pensar e actuar en termos de colectividade. Cada un de nós, no noso desenrolo persoal e profesional, aproximámonos a persoas coas que compartimos ideas, inquedanzas, aspiracións, e todos os que estamos aquí temos en común o respeto e a admiración á nosa lingua nai. Para iso é fundamental que os que compartimos ese pensar e ese sentir nos xuntemos e loitemos man a man para conseguir o noso obxectivo. Cantos máis sexamos, máis compromisos afianzaremos e máis galegos escoitará e se leerá nos xulgados. De seguro que ca nosa labor axudaremos a que outros compañeros e compañeiras que a día de hoxe non empregan o galego na súa labor profesional si que se animen a facelo, porque nos escoitan a outros facelo. A abogada xeral do Estado e membro da Irmandade, Consuelo Castro, pronunciou o discurso de recepción da Irmandade remachando a necesidade dun maior compromiso das institucións públicas e dos profesionais do dereito coa lingua galega. Dou por suposto que todos vós sodes persoas sensibilizadas coa importancia de traballar e de loitar pola normalización da lingua galega en todos os ámbitos da vida e particularmente no ámbito do exercicio da profesión xurídica. E dou por suposto tamén que sodes persoas concienciadas coa necesidade de intervir activamente para conseguir que este obxectivo poda acadarse algún día. Ingresar na Irmandade Xurídica Galega é unha maneira de exteriorizar e de formalizar este compromiso voso. Na Irmandade Xurídica Galega, por unha parte, pretendemos xerar sinerxias entre nós, non sentirnos sós e xerar un ámbito no que poñer en común as inquedanzas, as iniciativas, as ideas de cada un dos membros. Pero unha das funcións que tamén ten a Irmandade Xurídica Galega, eu creo que é fundamental, é a de reivindicar.
Eu quería aproveitar este ano para facer un pouco tamén disto e bueno, tratar de transmitirlle desde esta plataforma á Administración que para intervir nunha determinada realidade compre primeiro analizala, facer unha diagnose da situación que existe, despois planificar a acción, en terceiro lugar actuar e, por último, volver a analizar, facer un seguimento de como van incidindo as distintas accións planificadas na evolución desa realidade. En canto ás actuacións da Administración, botamos de menos unha tarefa de información á cidadanía, da difusión das posibilidades de utilizar a nosa lingua na Administración de Xustiza. Na segunda parte da Asamblea rememorouse o talento intelectual de Xosé Fariña Jamardo, xurista preocupado polo desenvolvemento do dereito consuetudinario galego e polo recoñecemento xurídico da parroquia, que foi louvado por Xesús Costas Abreu. Desde que entrei en contacto con Fariña, eu nunca coñecín a Fariña, pero pasei moitas horas lendo e disfrutando con el, eu aprendi moitas cousas del, entendín o importante que teñamos que nos ensine cousas e que nos abra camiños para poder facer o noso traballo, que nos facilite tamén o que comentaba antes Consuelo, que para facer algo, primeiro hai que coñecer a realidade. Nun mundo como o xurídico, as súas conexións universitarias, académicas, etc., na que o formalismo moitas veces non nos deixa ver a realidade, Fariña a mí sempre me pareceu unha persoa particularmente interesante. Para máis, cúmprese o centenario de Fariña porque naceu no 19 en Caldas de Reis e para máis estamos nun lugar no que don Xosé Fariña exerceu a súa última tempada profesional porque foi o secretario da Deputación de Pontevedra ata a súa xubilación e simultaneou ese traballo con algo moi importante que seguramente que para él foi unha fonte de satisfacción, que o tempo que exercía como secretario da Deputación, como noso home, como veremos logo, era capaz de moitas cousas ao mesmo tempo, foi o primeiro oficial maior, é dicir, o primeiro secretario tamén do Parlamento de Galicia, do primeiro Parlamento de Galicia, prácticamente na súa historia. Desde logo, do primeiro Parlamento Democrático de Galicia en toda a historia do noso país. É de xustiza lembrar a Fariña, pero ademais me gustaría convencervos de que é moi entretido e se aprenden moitas cousas lendo a Fariña. Fariña naceu en Caldas de Reis o 26 do 4 do 19, fixo o bacharelato en Pontevedra, despois da guerra, que truncou o que el ten dito en algunhas das poucas entrevistas que se poden ler por aí, unha inclinación galeguista e para máis cousas, Fariña é da quinta dos meus pais, seguramente da quinta dos pais de moitos dos que estades aquí, ou dos avós, dos máis novos. Despois da guerra, onde foi mobilizado, obviamente, acabou vivindo en Asturias, como consecuencia dunha serie de destinos militares, e aí fixose primeiro mestre. Fariña casou cunha mestra e supoño que este sería o elemento definitorio, pero nada máis empezar a exercer, puxose a estudar Dereito entre Oviedo e Compostela, e sacou a carreira. No 45 opositou o Corpo Nacional, entre comillo o título, aquel invento de Calvo Sotelo con unhas funcións determinadas de presencia e control nos municipios e nas provincias. Opositou, conseguiu superar as oposicións de secretario e a partir de aí, moitos anos, pero non con total continuidade, tivo diversos destinos. Que é o que nos explica Fariña? Que a única entidade realmente existente en Galicia, a marxe de coutos, señoríos, etc., que eran mecanismos de apropiación do territorio da poboación por parte dos poderes eclesiásticos e civis no antigo réxime, eran as parroquias rurais. E como casa isto co segundo gran tema que Fariña estudiou? Bueno, Fariña tratou moitísimas cousas, o funcionamento real dos concellos abertos na línea, ou como, por exemplo, e algo que non é moi coñecido, seguro que moitos de vos o sabedes, é mellor que a min, non intento descubrir nada novo, pero no inicio do funcionamento das provincias, en Galicia foi unha soa provincia durante moito tempo, ata que as élites, chamémoslle como que eran, os cacicatos locais lograron implantar 4 provincias, Galicia funcionou como provincia única.
E, de feito, a primeira implantación da provincia no noso país era como provincia única, como que hoxe chamaríamos, con estas denominacións a la mode, comunidade uniprovincial. A división en 4 nin tiña que ver coa división anterior das 7 provincias históricas, nin tiña que ver con ningún feito natural, nin con ninguna realidade persistente. Se nos paramos a pensar, o estudio das parroquias rurais e o estudio da implantación dos concellos constitucionais, entre comillas, en Galicia, son dúas pezas dunha mesma realidade. Como se pasa da situación do antigo réxime que pervive, o sea, da realidade non recoñecida oficialmente, o establecemento dun marco institucional uniforme, común para todo o Estado, como se fai esa transición e que problemas siguen estando pendentes. Fariña decía que non entendía como, existindo un mandato no Estatuto, que é unha lei orgánica de obrigado cumprimento, non se afrontaba o tema da parroquia. Porque, por exemplo, si se fixo en Asturias e funcionou con toda a normalidade. Ou, por exemplo, en Portugal é unha das bases do réxime local. E non se trata nin de engadir máis elementos a un mapa institucional que podemos considerar xa innecesario ni nada, senón de utilizar as diversas pezas. Pechou o acto da 12ª Asamblea da Irmandade o secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, que debullou as próximas iniciativas do seu departamento para facilitar as ferramentas necesarias para a extensión da lingua galega nos usos xurídicos. Seguramente o horizonte que tiñamos na mente podría ir moito máis alá do que levamos feito na Administración de Xustiza. Así o foi na Administración local, que foi unha das primeiras en galeguizarse do primeiro momento. Tamén a Administración autonómica, como non pode ser de outra maneira, xa con outro ritmo na Administración do Estado, e outras como a sanitaria, pois tamén foron tendo avances moi considerables, pero a de Xustiza, polas circunstancias que a maior parte dos que estades nesta sala coñecedes, que teñen que ver, evidentemente, coa acción política, como non, e coa acción executiva das instancias políticas nos seus distintos niveis, máis se cabe ainda da Xunta de Galicia, que temos a responsabilidade desa administración de xustiza no que é a súa parte organizativa, pero tamén a concorrencia de outras administracións, como é o Ministerio de Xustiza, e dos agentes xurídicos no seu conxunto. Tiñamos que ter avanzado moito máis, e isto é así o manifestamos e cada vez que nos reunimos coa Irmandade Xurídica e nos foros onde debatimos sobre isto. Acabamos sempre falando, como non podía ser de outra maneira, do programa Minerva, das ferramentas do ámbito informático, e que a posta a disposición de instrumentos que se multiplicaron, e así hai que dicilo nos últimos tempos, como é a apertura do portal lex.gal, con toda a normativa consolidada en aberto, e que somos a única comunidade con lingua propia que o ten, un proxecto da Xunta de Galicia co Parlamento de Galicia e tamén coa Universidade de Santiago de Compostela. Tamén hai que dicir que o programa Senda, que está chamado a sustituir esas ferramentas informáticas que manexades nos xulgados, xa deu os primeiros pasos, pondo en marcha, por exemplo, o LexNet, que sí favorece xa o emprego de galego nos documentos que son obxecto do seu traballo. Seguiremos avanzando, seguiremos poñendo paso a paso, seguindo ese camiño, esas pegadas que nos deixaron xuristas como Fariña Jamardo, os predecesores que nos iniciaron nesta senda, os magistrados que hoxe honramos con esa placa posta ao pé da Audiencia Provincial, a Alfalla, a Barreiro, a Varela e a Benito Montero. Que eles sexan o exemplo e o obxecto para que nos sigamos reunindo, para que nos sigamos traballando, para que en salóns tan nobre como este da Deputación de Pontevedra que hoxe nos acolle, pois sigamos celebrando estes días de festa e de conmemorativos que hoxe vos incorporades os novos e as novas. Animarvos a que sexades consecuentes, que estou seguro que isto vai ser así, o feito de que esteades aquí e que deades ese paso de facer unha manifestación pública en favor do emprego da lingua galega nas vistas, na documentación que elaboredes, está sendo un gran paso para a incorporación do galego á nosa Administración de Xustiza.
O acto estivo amenizado polo Grupo de Cámara da Orquestra Filarmónica Cidade de Pontevedra.